Bueno, hoxe estou aquí porque dende a dirección me pediron si podía vir para ver unhas imaxes con todos vos. Loli e Uxía, por favor, en pé. Por ser a actuación da noite, o 12 é para Loli. Loli acaba de gañar a terceira gala de Bailamos. Parabéns, Loli. Tedes que ter un pouco a mesma vara de medir. Felicidades, Loli, Non podedes compararos. Felicidades, Loli. Vos que vestedes aí? Falta de compañerismo. Como enfado. Enfado? Que se opacou o éxito da compañeira, agora é un momento feliz para ela. Tamén. E hai moito máis que decir, verdad? Para min, directamente, o que aparece aí, ego. Estima excesiva que alguén ten de sí mesmo. Eu solo veño aquí a bailar con humildad. Respeto a todo o mundo. Ela ten a súa decisión, eu teño a miña. Es que outras persoas non respetas. A ver, perdón, levantar a man, quen felicitou? Noutras galas foi completamente diferente. Por qué? Porque foi Loli. Es que yo no vi mucho ego, si puedo permitirme, claro. Porque la forma puede ser súper errada, pero desde ahí, una forma errada, ponerla en un ego... Sin ego non somos capaces de afrontar o que vai supoñer que ti te expoñas adiante das cámaras, diante de un público. Pero independientemente deso, podes te alegrar polos demais. Dime. Eu só quero dicir unha cousa e é que o xurado non nos dixo absolutamente nada positivo. Nothing. O sobre. Leede a carta e vémonos na gala. Bueno, Río Uxía, quero saber, Xaime, que foi o que lles escribiche nesa carta. Na carta creo que define moi ben o que é o ego, o que cando aparece, esas excusas. Voulle preguntar directamente a Uxía. Ola. Que é o que poñía na carta, Uxía? Ou como interpretache ti? Pois poñía pois o que di el, poñía un pouco a descripción da palabra como tal, como nos pode afectar os bailaríns, O ego. Sí, o ego, Falamos do ego. Sí, o ego. Como nos pode xogar malas pasadas no día a día, así por puntiños. A ver, é certo que cando acabamos o programa pasado estaba Loli, que lle acabamos de decir que foi a ganadora, e ti dixéchelle, felicidades, Loli. Foi algunha cousa así. Supoño que aí pregúntoche, estabades, bueno, ti e un pouco todos dominados pouco polo ego, pola tensión. É que é verdad que non foi así, eu tamén quero falar. Un momentiño, estoulle preguntando, non foi así. Estoulle preguntando a Claro, Uxía. non está ben. Pois falade nós, compañeros. Eu considero que non foi así. Xa aproveito para pedir disculpas ao xurado. Si é verdade que non foi o momento adecuado para decilo. Son consciente e fun consciente en canto cheguei na miña casa e pensei o que había pasado. Ao final somos personas, recapacitamos, nos equivocamos e pido disculpas. En ningún momento foi hacia Loli absolutamente nada. Sé que o tono pudo sonar así, pero en ningún momento. De feito, todos felicitamos a Loli, absolutamente todos. Eu feliciteina no programa e feliciteina no día seguinte. Dille un abrazo e dille, aunque penses que non, eu alégrome, porque eu alégrome por todos os meus compañeiros, aunque non o parezca.